o Códice Calistino do século XII, describindo o Camiño de Santiago, cando pasa por Arzúa, non anota este topónimo. Menta, Santus Jacobus de Boento, Castañola, Vilanova e Ferreras. Pero todos os especialistas cadran en asegurar que esa Vilanova, situada entre as parroquias de Castañeda e Ferreiros, é a vila de Arzúa, aínda que hoxe non haxa nesta zona Vilanova ningunha. Ese nome de Vilanova dinos que no tempo do Códice Calistino a Arzúa primitiva medrara e creara un barrio novo, e é normal que o camiño pasase por onde nese momento había máis vida. As guías francesas do camiño aínda seguen mentando os dous nomes ata o século XVIII, Arzúa, chamada Vilanova. Pero co tempo, o nome antigo de Arzúa englobou tamén a Vilanova. Arzúa rima con topónimos como Eirexúa, Ferreirúa, Pereirúa e Folgueirúa, que son diminutivos de Eirexa, Ferreira, Pereira e Folgueira. Así que Arzúa debería ser diminutivo de Arcia, un lugar que existiu na parroquia arzuana de Lema. De feito, figura Archola nun documento do 978 e a forma actual Arzúa xa aparece nun documento de 1283. Pero, de onde virá ese diminutivo Archola? Houbo quen o quixo emparentar coa palabra vasca Archa, que significa pedregal, pero parece máis atinado consideralo unha evolución de Archiola, que sería irmán de Archela, un diminutivo de arca. Polo tanto, Arzúa significaría unha arca pequena ou unha arquiña, un dos nomes galegos do bretón dolmen. Ben falado. Cal é o aparello que se pon no tellado das casas para poder ver a televisión? Antena parabólica. Es como sabes. Se lles digo a miña verdade, cando me puxen a mirar os ditos de Arzúa, sorprendeume en cantos sitios de Galicia, xente de Arzúa é sinónimo de xente informal, xente de pouco fiar. E sorprendeume porque cando era pequeno, aquí, en Santiago, Arzúa era o prototipo da boa armonía, dicíamos, todos á xunta como a música de Arzúa. Arzúa é importante porque vostedes saben que Xan de Arzúa é personaxe principal da procesión do Corpus de Allariz. E cando se estaba construindo esta catedral, cada peregrino traía cada en súa pedra para axudar a construción. E hai unha cantiga de Arzúa que di, se a pedra é de Tria Castela, mira de Astra Arzúa poder con ela, dalí a Santiago levarán a nun carro para calear o templo de Santiago. Abor.